ollo. Prolongación do cerebro. É a súa mellor ferramenta para a observación do mundo exterior. A imaxe percibida descomposta para poder ser transmitida polos nervios ópticos, va a toparse materializada por o cerebro. Ola, eu son a luz. Ben, en realidade nós son un fotón, a unidade de luz, un verdadeiro quebracabezas para os sabios. Son unha partícula. É moi lista, Que non só sabe comprender, senón que tamén transporta enerxía. por suposto, quen fala de luz fala de enerxía. Que gracia, un electrón é un corpúsculo eléctrico de luz. Vou a provocalo. Espera. Un electrón en estado de excitación está cheo de enerxía. Eu reflexo. Non, quero decir que me reflexo. Querédelo ver? Todo o que eu toco, podédelo ver vos. Ah, e o máis importante de todo, son o máis rápido do mundo. Fixadevos, non está mal, 300.000 kilómetros por segundo, 7 veces e media a circunferencia da Terra en un segundo. Sorprendidos, Pero non podo irme sen presentarvos os demais. Os fotóns somos innumerables. O noso calor, a nosa luz, son a fonte da vida. Sen nós, o noso mundo sería un deserto, un planeta morto. Como a tantos outros, e todo sería gris, porque nós damos cor ás cousas. Mamá, ven! Mira que bolboreta máis fermosa. Mamá, por que esas bolboretas teñen esas cores tan rechamantes? Daste conta? Nin sequera nos ven. Non entendo, extrañame. Mira! Biches, podería telo tocado. Teño que reconocer que é incrível. E non obstante, é a nosa quen ven. Imaxe borrosa. Ollo mal axustado á distancia do obxecto. Ordenade os músculos dereito interno. E externo que xiren o ollo lateralmente medio grao á dereita. Estes tolos da estrada, domingueiros, había que pechalos a todos. Estes tolos da estrada habería que pechalos. A que agardan? Estás tolo? No.
que fagas ben por soprar un pouco. Estou seguro de que o músculo virial porque é noso. Aquí só facemos isto. E non é nada cómodo, créame. Podo falar? Non valía a pena vir cabalgando como un tolo. Xa sabe que o noso traballo é todo menos descanso. E mentre se perde o tempo discutindo, alá arriba veno todo azul. Controlar a tensión do cristalino. Actúen seguindo as instruccións aquí expostas. Imos, mozos, hai que ir. Que están facendo? Medio grau á dereita, os músculos dereitos externos e internos. Iso foi o que transmitimos, non? Todo mundo ten dereito a trabocarse alguna vez, non? Axuste do campo de visión. Músculos dereitos, externos e internos. A esquerda. Teremos que saber o que realmente queren. Unha décima de grau á esquerda. É a instrucción. Toma, rematei a xornada. Non serás capaz. Viche la hora que é o traballo que hai. Non é o meu problema. Forma, mestre? Moitas gracias, tenente. Pero falta algo. Os carteiros, ímolos precisar. Están ali. Ah, é certo. Como sodes os novos? Están en plena forma. Quen son eses, mestre? Non coñeces as vitaminas? Filla, sen as vitaminas non hai vida. Elas son a forza, a alegría, a saúde o benestar. ¡Qué fermoso! Son como as cores dunha boldoreta. Que raro, estas partículas atravesannos e non sentimos nada. A donde se dirixen? Pasan, son o reflexo do mundo exterior. Mestre, a donde van esas formas e esas cores? A donde van? Lonxe, moito máis lonxe. Ata o fondo do ollo, nun lugar no que
que está a mensaxe que elas transmiten. Os fotóns que levan as ordes van chamar o texido que chamamos retina. Ali hai millóns de células nerviosas, receptoras. Comprende? Sí. Ben, pois agora vou volver comezar. A información refléxese e logo transmítese. Os neurotransmisores irán a asegurar o testigo. Despois, a información correrá de célula en célula. Así, ata que o cerebro estea informado. A parte do cerebro posta ao ollo é a que percibe. Por iso se di que o cerebro dereito ve a esquerdas. É ao revés. Curioso, non? Escoita, mamá, que fan os ollos para poder ver unha bolboreta? Non son os ollos, é o cerebro o que ven. Entón o cerebro ten ollos? En certo modo. Pero mamá, que foi o cerebro para ver? Quero sabelo, explícamo, mamá, veña. ¡Qué fermoso! Quero saber que fai o cerebro para ver. Que facemos? Non imos molestar o mestre por algo así. Non, que está moi ocupado. ¡Ocupado! ¿Por qué ninguén me explica nada? Que pasa? Que pasa? Quero saber o que fai o cerebro para ver. Que fai? Iso é todo un misterio. É unha maravilla. É complicado. O mozo ten dereito a enterarse. Ben, vou tentar explicarcho. Está ben iso de querer saber. Saber é coñecer, pero xa é saber. Mira isto. Que che parece a ti que é? É unha frecha. É unha flecha que se estira e se encolle. Viras algunhas así? Non, seguro que non. Agora é un catavento. ¡Bravo! Pois sabes, foi o teu cerebro que recoñeceu o catavento. E non teus ollos. E agora que ves? Eu solo vencer. Isto non é serio. Agora é unha laranxa. Pois é a mesma mancha, fíxate. É unha trampa. Agora podes decirme que é? Depende, non? Segundo o teu cerebro, lembra unha cousa ou outra. Según o que acontece aquí, o que ti ves non é necesariamente o que el percibe. Para ti. A banana para mí. Date conta do importante que é a interpretación. Os ollos reciben, transmiten os mensaxes. O cerebro debe decidir, tendo en conta que os ollos non ven a mesma cousa. Fíxate no teu polgar. Mira atentamente e pecha un ollo. Pecha outro e pon atención. Parece que se move. É certo. Móvese. Nótase moito a diferencia. Ai, que me caigo!
Certo, móvese. Non hai dúbida, móvese. Faise tarde, teño que marchar. Mamá vai preocuparse e o almorzo vai estar preparado. Grazas, aprendí moito. Onde estabas, Pedriño? Busqueite por todas partes. Estaba a comer dunha laranxa. Pero... ¿dónde? Pedriño, teño unha sorpresa para ti. Que é, mamá? Dime que é. Adiviño. Un balón. Un xoguete. Lambetadas. Non adivinaches. Pecha os ollos, por favor. Xa podes mirar. Un cadeliño. Que fermoso é. Gracias, mamá. Gracias. Pero cuidado, Pedriño, un canciño non é un xoguete. É unha responsabilidade. Agora debes ir á escola. Mais adiante faremoslle unha caseta. Vou chamarlle Bubú. Sebo, teño que ir á escola, logo fareite unha caseta. Tá logo, Bubú. Mamá, o meu canciño desapareceu. Pode que nunca máis volvamos a velo. Un can tan pequeno non pode ter ido lonxe. Sí, as vagas son a manifestación da tristura. Mamá, volveu Bubú. Non ves, preocupaste por nada. Xa sabía eu que non podía estar moi lexos. As vaguas tamén poden amosar ledicia. Ademais, as vaguas son indispensables para o bo funcionamento dos ollos. Excelente, pero faltalle algo ás vagas. Añadir máis sais minerais. Agardo un intre, esa é sal común. Preciso 6 racións. Está ben, podedes derramar algunhas vaguas para asegurar a duplicación do ollo. Irritación do ollo. Aumentar a secreción de vaguas. Non esquecer engadir enzimas antimicrobiais.
Non hai nada mellor despois de unha carreira. Está prohibido bañarse. Vas a contaminar as vaguas. Sae de aí agora. Vamos, date presa. Volve aquí agora mismo. Ou poreiche unha multa, non me olles? Pero si non podo, non sei nadar, non podo facelo. Non é posible. Dame esos salvavidas, rápido. Cuidado! Que che serva de lección. As reservas de vaguas non son uns baños públicos. Terías que sabelo. Esterilización absoluta. De todas formas, non hai nada mellor que un bo baño. O ollo está irritado. Aumentade rapidamente o caudal. Chamar os encinas limpadores. Aquí estamos. Xa estades aquí, limpiadores de cristais. Somos técnicos experimentados. Que traballamos na superficie do ollo. Chamámonos lisosomas. Ide a agua, precisan vos. Hai que ir ao lacrimal. Hai perigo dunha conxuntivitis. Vamos, movemos. Pide, mozos, hai algo sospeitoso. Non consistivo. Maldición, víronnos. Estes enzimas son peligrosos. Intentemos escapar deles. Pero vos a onde creedes que ides? Por aquí non imos poder pasar. Non podes limpar os ollos coas mans sucias. Pero iso contareicho outro día.